Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados. Convocados para as 9:50 horas do venres 29 de xuño de 2018 e habendo quórum suficiente, reunímonos en sesión ordinaria da Xunta Xeral de Urbourense, Sociedade Urbanística Provincial de Ourense, Sociedade Anónima, para desenvolver un orde do día con 4 puntos. O primeiro deles, a aprobación se procede da acta da sesión anterior correspondente ao día 26 de maio de 2017. Se non hai ningunha intervención en relación con este punto, entón entendemos aprobado por unanimidade esta acta. Moitas grazas. Pasamos ao punto segundo, que é a aprobación definitiva do Estado de Contas anuais do exercicio 2017. Ten a palabra a señora interventora. Ben, nesta aprobación definitiva de estados de contas anuais do exercicio 2017, o máis salientable son os gastos de explotación por 61.418, dado que o resto de situación é exactamente igual á do ano 2016. As parcelas que intentaron venderse non foi posible facelo por subasta, polo tanto, volverase a intentar ou ben neste ano ou ben no próximo. Moitas grazas. Intervención dos grupos. Non hai. Entón, sométese á votación esta aprobación definitiva do Estado de Contas anuais do exercicio 2017. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quedan aprobadas. Moitas grazas. Pasamos ao punto terceiro, que é asuntos de urxencia, que non consta ningún deles. Entón, pasamos ao punto cuarto, que é o de rogos e preguntas. Se non se plantexan, entón... sí. Sí, perdón. Moi bo día. Unha pregunta, simple curiosidade. Esta situación de liquidación, canto tempo se prevé manter, máis ou menos? As liquidacións son moi imprevisibles, porque hai que liquidar activos e pasivos. E mentras non veamos liquidado activos, isto, por min sería maravilloso 2 anos, pero levamos xa máis. Vale, moi ben, moitas gracias. Moitas grazas. Entón, levantamos a sesión desta Xunta Xeral de Urbourense. Moitas grazas.